35ª ou sexta, xa cantas entrevistas na mañá. Hoxe temos... Gracias. Paloma! No, quero mandar un saludo a toda a xente que nos ven directo. 60, 70 personas que ven aquí para vernos. Pero hoxe quero falar dun tema triste, dunha historia real que aconteceu alá polas terras do Deza, nun río. Mentres pescaban dous pescadores, un deles tirou a caña e o anzó quedouse enganchado nun escroto mentre o outro caeu por río. E hoxe imos falar desas dúas personas porque teñen moito que contar. Por favor, Víctor, Sincé, Alberto, Tuco, podes falar sobre a nosa historia? A vosa? Boas noites. Boas noites. Señor. Boas noites, señor Tuco. Good morning. Moitas. Gracias. A primeira pregunta, creo que é obrigatoria. Ti estabades os dous pescando nunha barca feita por vós, porque era de madeira. Duas copas. Ti tiraches a cana e por un accidente o anzó quedouche incrustado no que se chama o escroto. Exactamente, estábamos pescando na nosa lancha de 450 metros de eslora. Exacto. Eu tiña unha cucharilla de 3 ganchos, unha Ranger dorada, toda a vida. Sí, coñecémola todo. Claro, tirei cun tan malo certo que o carrito estaba un pouco oxidado, xa non ia acordo de revisalo, non lle botei grasa ao mecanismo, encheuseme nun que é o forro dos huevos. Comunmente digo. É que a historia é que cando a ti se procedeu ese accidente, el asustouse, caeu po propio río, o seu pé dereito quedou entalado en dúas pedras e impedindo salir. A sorte é que o río era pouco profundo e puideche respirar, pero como foi esa historia? Porque botaste horas e horas ali. É moi duro recordalo aínda, pero foi a situación que ti describes. Eu no intento de axudar ao meu compañeiro, precipiteime ao río coa mestura de sorte e de mala sorte, a mala sorte de caer, pero a sorte, desculpa, de poder quedar respirando dada a pouca profundidade do río, que era de escasos 8 metros. Só esa fortuna me permitiu seguir con vida ata estes días. Teño entendido, estabades os dous nunha situación límite, os dous, porque, vamos, ti ca cucharilla enganchada nos escroto, e ele a punto de afogar. E mantivestevos con vida grazas a unha idea que tuvo ele. Mentre estuvo no río, dixo, temos que sobrevivir, comer, temos que cazar peixes. Correcto. Como fixestes eso? Como foi a acción? A ver, o tema foi que pillamos o que é a pañiña dun xunco. Dun xunco. As pañiñas... Espera, Silence, please, podemos pedir ao público que se mantenga en silencio un pouco porque estamos en directo, esto... Por favor, silence, ¡Tisa! Silence, podemos continuar a entrevista ya. Claro, campañiña do xunco fomos alimentándonos un poquinho primeiro para respirar ao principio porque, bueno, Alberto... Sobre todo el que cando as subidas do río facían sumerxirse un pouquinho e tenía que respirar e logo tamén nos alimentamos un pouco do interior desas pallas que é unha materia orgánica branda e con moita auga que foi que nos fixo hidratarnos durante a semana. E como foi a caza dos peixes? Porque ti veches que, a ver, vos trastes 3 días ali, ou non? Sí, 3 días. 3 días? Casuas 3 noites? Non. Bueno, sí, vale, sí. A ver, foron 2 días e unha noite. Foron 3 días e unha noite, pero a ver, co tema de... A ver, aquí os cor un huevo que sí, exactamente. Máis ou menos. Quedoume desta cor así verdosada. Unha vez que me deshinchou, foi minguando. Pouco. Bueno, quedoume un poquinho máis tarde. Pero o tema da pesca. Exactamente, quero incidir na pesca porque foi un tema curioso. Foi algo que inventou aí Alberto. Sí, pero tivemos a enorme fortuna de que o río no que sucedeu tan desgraciado feito era un río no que abundaba moitísimo unha especie moi común nos océanos que é o pulpo, pero non tan común nos ríos. Sin embargo, naquela zona dábase moito o pulpo de río. É un animal moi semellante coa característica de que ten 18 patas. Esa 18 patas... 18 patas de pulpo, non? 18 patas de pulpo. Eso
un solo dá para 25 racións, é un luxo. Pero, ímonos do tema. Mira, No, no. podemos ensinar un dos cebos que levábamos Sí, mire dos vostede. cebos que levábamos Sí. co que Alberto, bueno, el pode explicar perfectamente cos que empezamos a pescar. os pulpos, Sí, porque sí. exactamente hai os pulpos de río, Fíxate. foi con este mismo Este cebo, cebo, ¿verdad? ímolo mostrar á cámara, fíxese. Podes mostrar as Un partes rapaz, do cebo entre os dous, sí, podes un rapaz de mostrar os- 24 ganchos de toda a Este puta é un vida. cebo de orixe vexeto-mineral. Fíxate, aquí a base está no que describín antes, no pulpo de río. Exactamente. Non se distingue das oito patas. De feito non se distingue ninguna. Pero fíxate, estes cores tan chamativos son moi atractivos para o pulpo de río. Exactamente. É un cebo dun tamaño apropiado. medio. Un tamaño medio, é o apropiado para a pesca Exactamente. nos lares nos que tivemos o Se- desgraciado Se acontecemento. che parece a ti, podenos, Víctor, contar, explicar onde proceden estas cores, porque este é un cebo especialmente de ríos. Estas cores tan chamativas proceden do río de Tánger, en Nixeria. Exactamente. Utilízanse moito na pesca en Europa pola rechamandura esta da súa cor. Chaman moitísimo a atención. Rechamandura? Rechamandura, unha palabra que me inventei agora fai escasos 5 minutos. De orixe nixeriano. E no xeral exactamente utilizamos aquí enganchas o sedal. Entón ti tiras, a ver, este é un cebo máis ben para o mar que para o río. Alberto veulle ben dadas as... É un cebo medio, podemos chamar. Exactamente, un cebo medio. 11 medio. 11 medio. 11 medio, chamamos nós. Quero resaltar, porque se me permitides vos, mantiveste vos 3 días, que as súas 3 noites sobrevivindo a base de pulpos de río, como di Alberto. De río. Resultou que un deses pulpos non era exactamente... Era unha mutación. Era unha Era unha mutación. mutación ese pulpo de río. Xa case tiño Se, miradas. se podes explicar entre os dous, porque ademais suxeremos os dous, foi unha historia, o último día foi vos moi Sí. moi doloroso. Foi Non sei, moi- Foi gracioso e doloroso ao mesmo tempo. No, Si máis queredes- dolorosa, máis dolorosa. Pola miña parte, o programa que estamos vendo, se podedes dividir a historia entre os dous antes de rematar a entrevista. Sí, ben, comezo eu, como A caza dese pulpo, porque xa foi interesante esa caza. Sí, eu voume centrar Como foi? no concepto da mutación que nós puidemos ver naquel río. Cando collestes, Si cando verdadeiramente. collemos en primeiro aspecto da abundancia que había na zona, a primeira impresión foi temos un pulpo de río ante nós. Sen embargo, Proveitoso. un ruido por aí. É o sonido do pulpo, non? sonido pulpo. Podería facelo eu. Non, dalo feito ahora. Eu creo que sí. Podemos fazer ahora o sonido do pulpo, como era? É o que se chama un velacirropulpo. Pero podes continuar con a tua historia. Por Dios, no. A miña historia quedou descrita maravillosamente co sonido do meu compañeiro. É o que a Era mutación. tenebroso, escutar ese ruido era espantoso. É a mutación que tentei explicar. Pero aí, Continúe, por favor. eu que eu quería explicar, que aí é xusto onde recae a vosa historia, porque ti parece ser que asustaches o escoitar ese Pero como terrible... Como non se vai asustar ao ver unha Eu- mutación entre un pulpo de Eu río e un asustaría, velociraptor, cabaleiro? pero él díxoche con unhas palabras, non sei se recordas as palabras que dixeches, motivoute, animoute, díxoche, por favor, A ver, temos esto- que coller ese pulpo para sobrevivir. Non entre yo dixen nós. así exactamente. Sobrevivir. As súas Non palabras digas- textuais foron Cales foron? As súas palabras, perdón, as miñas palabras textuais, ben, son as 12 da noite, creo que podo dicirlo, estamos fora do horario infantil. Sí. As miñas palabras foron: Alberto, reventa os collos ahora mismo ou estamos perdidos. E parte a cabeza, revento. Mira, é a última salvación, e de feito se non chega a ser por el, non estaríamos aquí. No. Gracias. Quero Se non chega a ser por el aquí, non estaríamos. Quero mencionar unha cousa, que o equipo é máis o do programa, quero que enfoque o do programa inteiro. Están aí todos fora. No? Vale. Están noixe. Están todos... fixemos un traballo impresionante, buscando xente que buscou o que lle pasou a estes señores, e foi verdadeiramente impresionante, a vosa historia. Foi unha experiencia totalmente Foi unha inolvidable. para rematar, se vos me permitides, quero sabelo, sei que ese último pulpo que vos collestes, que era de cor azulado fuerte, coméstelo, Exactamente, coméstelo, pero faltábanos o pimento, e de feito Alberto encontrou unha planta, podes comentar. Sí, non sei se me podes... lógicamente, Onde estaba o...
Como foi iso? Claro, unha vez que teñamos o pulpo, que imos facer con tiralo? De onde somos para tirar a comida? Eu son doirós. Somos de Oirós, somos da aldea. Doirós, Tisa! Aquí aproveitase todo. De onde vamos? Bótase nas croquetas. Vamos pisar a porta que hai corvos. Oindo, salta el ruxido de fondo, así. E obviamente preparamos o pulpo. O único, como dixo Víctor, Eu creo teñamos que unha pata de pimentón que da nosa historia pouco máis podemos contar agora mesmo. Só dicir iso, que suplimos a falta de pimentón cunha pequena cantidad de ortigas que topamos ali. E non vos incido máis do dea, pero, bueno, creo que se me podes permitir, en segundos podedesme dicir onde sacaste esas ortigas, porque foi... A ver, eu escoitei a vosa historia e sei onde saliron, é verdadeiramente curioso a historia de onde sacaste as ortigas para facer o vosso pulpo. Porque, vamos facer un resumo rápido, sí, eles están no río pescando, sufren un accidente, os dous quedan pendentes da morte, do fío da navalla, consiguen sair e finalmente 2 días despois van de cena comer unha churrascada, pero con un ingrediente especial, ortigas. E onde sacaron as ortigas? Pois en 15 segundos van a decir cada un onde sacaron as ortigas. Ti, primeiro, se podes. A explicación é moi sinxela. As ortigas sacámolas do propio interior do pulpo, dun dos 8 rabos. Apertura. Esperábamos a topar un rabo do pulpo carnoso, moi rico, como que se comemos. Volvimos a ir ese ruxido. Que foi eso? Como que vimos nas pulpo, foi un pulpo. No interior do pulpo había ortigas. Ortiga dunha calidade exquisita. Moi boa. Pulpo Oirós. Por favor, pode facer unha reflexión final para rematar a entrevista. Reflexión final. Meus queridos compañeiros, a xente que quede atrapada nun río, exactamente, que pase como nós, que lle quede un pé enganchado ou unha pedra, ou que os pase algo parecido ao que nos pasou nós, non perdades as ganas de vivir e, sobre todo, buscade os pulpos de río. Son un manxar exquisito e algo imprescindible para a supervivencia nos ríos galegos. Así que só me quedo decir que 3, 2, 1...